En a Primera Galicia, o Puebla visitará o campo do Tordoya, o Unión recibirá o Dumbría, a Steirana medirá xo calo e o Baliño sogará ante o Baio. O fútbol da primeira Galicia tampouco se detén e esta sétima xornada haberá varios duelos importantes no grupo Costa-Santiago. O Puebla, que está a firmar un inicio impecable, agarda sumar de novo un triunfo en esta ocasión ante o Tordoya. O Unión espera volver a puntuar nun intenso duelo ante o Dumbría, mentres que a Irán e o Baliño buscan unha vitoria ante o Calo e o Baio para ascender na tabua. O Puebla só sabe gañar, así o leva demostrando nas seis jornadas que se disputaron da primeira Galicia e pretende seguir nesta liña. Esta fin de semana volverá a ter un gran reto por diante, xa que o Tordoya afronta o encontro coxetivo de romper a racha de triunfos pobrense. Pero o conxunto adestrado por Juan Alfonso Vidal Chega con confianza este duelo tras impoñerse no derbi comarcal a unión por 3-2 nun disputado encontro. O Tordoia tamén chega en boa dinámica xa que venceu a Esteirana por un claro 1 a 4. O domingo ás 4 da tarde o Manuel Juncal acollerá este interesante partido no que o Tordoia e o Puebla queren sumar de tres. O Unión, que caeu ata a posición, quere recuperar o terreo perdido e todo pasa por gañar este domingo a un equipo que sempre planta cara, o Dumbría. Os dasados suman dúas derrotas seguidas, polo que urxe puntuar para escalar na clasificación. O último tropezo foi na casa do Puebla, onde os locais elevaron un igualado derbi. Pola súa banda, o Dumbría venceu por 4-0 cruces, esta son punto dos rianxeiros. O campo municipal de Vilas abrirá súas portas este domingo para vivir unha nova tarde de fútbol, na que Unión e o Dumbría veránse as caras a partir das 5 e media da tarde. A Asteirana visitará o campo do Calo, onde os muradáns loitarán por levarse unha nova vitoria. Os desteiros son agora mesmo décimos ao sumar nove puntos, pero para cumprir o antes posible o seu objetivo de lograr a permanencia precisa volver a puntuar tras a derrota na anterior xornada ante o Tordoya. Ante eles estará o Calo, décimo cuarto clasificado, que intentará mostrar unha versión efectiva para deixar os tres puntos na casa, xa que vende empatar a dous coberta O choque entre Asteirana e Ocalo terá lugar o domingo ás 4 30 da tarde no municipal de Reboredo. E o baliño pelexará por facerse cunha necesaria vitoria para afastarse da zona baixa da Tawa. Os de Cabo de Cruz son decimo logo de sumar dúas vitorias en seis xornadas e tras presentar batalla a un dos equipos máis potentes do grupo, o Negreira. O conxunto adestrado por Roldeiro quere seguir amosando ese bon nivel de garra que fixo a o Negreira para levarse a vitoria. Nesta ocasión, o Baliño medirase o Vallo, rival directo pola permanencia, e que ocupa o decimos esto lugar tras encadear catro derrotas seguidas. O domingo, ás e media tarde, comezará este duelo entre Vallo e Baliño no Plata Reynoso, no que os de cabo queren volver cun triunfo.